A Deputación de Ourense e o Ateneo organizan o primeiro Festival de Música Clásica Ouren Clásica. Unha nova cita cultural que nace coa vocación de converterse nun referente musical na provincia e que se celebrará os 3 primeiros sábados do mes de marzo. Nos vai permitir disfrutar dunha oferta de música clásica de calidade no Teatro Principal nestas 3 xornadas. Na primeira xornada pois estará o concerto de guitarra clásica de Marcos Díaz. Na segunda xornada, que é o 14 de marzo, serán Catina Bibiloni e Manuel Burgueras que nes poidan deleitar ao público que asista ao Teatro Principal, e o 21 de marzo, que é a última xornada deste festival, pois serán José Manuel Álvarez Losada ao violín e Juan Carlos Cornelles ao piano, os encargados pois de levar a cabo a actuación. De facelo ou anual ou bianual, según un pouco como vexamos que se poñen as cousas. Desde logo, se fora anual, sería maravilloso. Querría decir que este fora fantástico, claro. A programación de Ouren Clásica arrincará o sábado 7 cun recital a cargo do guitarrista Marcos Díaz. O 14 de marzo será a quenda da soprano Catina Bibiloni, acompañado ao piano por Manuel Burgueras. O ciclo pecharase o 21 de marzo cun concerto protagonizado por José Manuel Álvarez Losada, violinista, e Juan Carlos Cornelles, o piano.